A parroquia de San Vicente de Tigrás acolleu o primeiro miniconcerto do Parroquias Tour co que este sábado comezou Mindo Música, o Festival de Cámara de Mondoñedo que este ano, na súa terceira edición, incluía actuacións e encontros coa veciñanza en varias parroquias do municipio. O programa continuará o vindeiro xoves 1 de xullo cun faladoiro sobre o arquivo de música da Catedral de Mondoñedo na Casa dos Coengos, o que seguirá un concerto do Círculo de Pacheco o venres día 2 na Catedral. No Auditorio Municipal o sábado 3 e no Centro Cultural da Alcántara o domingo 4 haberásenllos concertos aos que, como no resto, o público pode asistir de balde.